pesca é un sector estratégico. Sobre cada emprego e euro facturado en primeira venda, calcúlase un efecto multiplicador por 5 ao longo da economía. Entre as flotas da OPP Burela e a comercialización en APSA, xéranse uns 100 millóns de euros en ingresos e das emprego a 1.300 familias. No que respecta ao Produto Interior Bruto, a pesca representa en Europa o 0,01%, en España o 1%, en Galicia o 5%, pero en Burela significa o 25% da nosa economía. Unha vez que o peixe chega a terra, hai outra cadena de valor moi importante, como é toda a industria comercializadora, toda a industria transformadora, conserva, transporte, logística, e para chegar a calquer punto de España fai falta participación de moitísimas empresas e de moitísimas partes da cadena de valor. Asentadas aquí ao redor de 30 empresas de exportadores cun tamaño máis ou menos medio. Temos empresas moi grandes que facturan moitísimo, ao redor de 30 ou 40 millóns de euros. Despois hai unha parte de bastantes exportadores que se moven entre os 6 e os 10. Despois hai uns exportadores máis pequenos que andan ao redor dos 2-3 millóns de euros. O mismo nos pasa co empleo. Si aquí máis ou menos falamos de unhas 150-200 personas que moven os exportadores. E fora do abrigo dunha multinacional, creo que somos o sector que máis xente movemos, que máis capital humano necesitamos para o noso traballo, e creo que tamén a nosa cifra de negocio globalmente de todos os exportadores é a maior cifra de negocio así dicen as estadísticas anuais, é a maior cifra de negocio por actividade económica. Aquí somos, vinculados, nosa empresa é máis varias empresas que cargan, como Transfrío, Olano e algunhas empresas máis pequenas, somos sobre 50 persoas vinculadas ao mundo do transporte. Nós aquí, en colaboración con outras empresas, damos servicio nacional e internacional a toda España, e a pescado para Francia, pescado para Italia, é dicir, desde aquí, ahora mismo, sale a todos os puntos do mundo, se pode dicir. Para facturar un euro, para facturar un kilo de peixe, fan falta moitas empresas que dan servicios de reparacións, de mantemento, de construción, de habituallamiento, fai falta toda a cadena de valor. Nosotros, a nosa media nos últimos 30 anos de personal anda oscilando aproximadamente as 135, 140 personas, é unha media directa da xente que traballamos todos os días no astilleiro, con caldereros, con soldadores, con electricistas, fontaneros, electrónicos, carpinteiros, personas que fan os pavimentos, acabados, en definitiva, todos os gremios que nos podamos imaginar son os que se poidan meter e introducir no barco. Cando pillamos o Gradero alá polo ano 2020, ampliamos o que é o obxectivo da empresa, e a parte dos mesmos traballos de pintura, mantenimiento, etc. anuales, pois facemos todo tipo de traballo de reparación, soldadura, calderería, tuberías, línea de eje, un pouquiño de todo, porque realmente o que vai demandando o cliente desde que chega a nosas instalacións hasta que se abandona. Os 9 operarios se manteñen todos, siguen traballando todos con nós, pero aumentar o abanico de posibilidades aos nosos clientes, pois contratamos. Entón, entre directos e indirectos, hai veces, sobre todo nos veranos, somos 20 e tantas persoas traballando, non? Hoxe en día somos dous socios cofundadores, somos un irmão meu e eu, e temos actualmente un traballador con nós. Vamos a ver, a nosa función dentro da carpintería naval abarca infinidade de traballos que se fan nun barco, non? Desde a construción de un camarote, un puente de un barco, pasando polas bodegas, todo o que se refere en tema de madeira, o que se pode imaginar. Na empresa Talleres Vizoso SL dedicámonos a montaxes e instalacións navales, tanto de motores como dos outros accesorios do barco. E na parte comercial Andrés Vizoso S.A. recambios e accesorios da maquinaria de a bordo, de motores, instalacións hidráulicas, etc.
Nosotros ahora nas dúas empresas somos 14 persoas. No noso sector de servicios, ahora en Burela somos, na parte máis técnica, por así decirlo, somos 4 empresas. Talleres Roca, principalmente a reparación naval e montaje de buques. Tanto remotorizas unha sala de máquinas, cambio de motor, cambio de motores auxiliares, tuberías, se hai que facer algo de chapa tamén se fai, tamén se fan cierres, e o mantenimiento en general, instalaciones hidráulicas, de todo un pouco. O traballo na nosa empresa é, digamos, un pouco especialización en electrónica de puente, telecomunicacións, con todo o sistema, todas as variacións que houve, desde o 86 hasta agora. Por exemplo, un barco de cerco, unha terrafa, que é un de baixura, pero pode levar un sonar de 200.000 euros ou de 50.000 ou algo así. E, por exemplo, un barco de altura pode levar o equipado de 200.000 ou menos. Tamén hai outros que levan outro sistema onde fai máis ampliación. Entón, casi diría por especialidades de pesca. Nosotros, maiormente, solemos traballar todo o que son as TICs, o que é suministrar de software e hardware aos ordenadores, aos barcos, impresoras, configuración, programas, cousas similares. Antiguamente tiñase si se tiña, porque a maior parte dos equipos eran todos marinados, e a día de hoxe, pois, eses equipos, a maior parte, foronse sustituindo todas por ordenadores. Poden saber en tempo real onde se atopa un barco, poden saber o tempo que vai facer en cuestión de minutos, ou en caso de emerxencias, ou non emerxencias, facer unha videochamada. Suministramos pretrechos, todo pretrechos, provisión de boca, víveres e esas cousas, e tamén o entrepó. Como a flota traballa fora de augas españolas, pois ten dereito a exención de impuestos e traballamos esa parcela de exención de impuestos. Collemos o relevo dun señor que xa se dedicaba ao tema de suministro de buques e collimos nosotros no 2008, 1 de xaneiro de 2008, hasta a fecha. E agora seguimos, suministramos a barcos, levámosles desde o pan congelado, verdura, carne, patacas, todo. Nosotros non teñen que pedir nada aparte. Pois ao menos unhas 25 comidas, máis ou menos, así, de 3 a 4 kilos cada comida, máis ou menos, se veñen levando. De cerdo, de ternera, de todo eso, e polo, e sobre todo polo tamén. E agora está co tema dos indonesios, que tamén lles temos que levar, temos que ter preparada a súa sopa china. Sopa de Indonesia, para eles, que gastan moito, sí, señor. Bueno, nosotros o servicio de pertrechos que o que ofrecemos normalmente á pesca é a base do negocio da empresa, a base de outras cousas que facemos, pero ese é o principal. As ventas dos produtos varían, é dicir, vendemos menos de material para a pesca de bonito e si vendemos máis material para a pesca de palangre de fondo e palangre de superficie. Nos anos 82, 83, 84, 85 e 86 tiñamos aproximadamente 200 mulleres autónomas traballando para nós, ensamblando palangres e anzuelos. Foron uns anos que incluso nos anos 84, 85 e 86, Efectos Navales Barcia, que é onde estaba actualmente coa miña familia, chegamos a ser líderes en exportación en España no epígrafe. Por lo tanto, que falen de impacto da pesca nunha economía, podemos utilizar o exemplo de Burela como unha economía altamente dependente dun sector como é a pesca.